Moi boas tardes a todos e tamén ao público que nos acompaña. Hoxe damos comenzo á sesión ordinaria deste pleno, sendo as 20:32 horas. Ca seguinte orden do día, o punto número 1 é o orzamento xeral da entidade local Concello de Boqueixón correspondente ao exercicio 2025. Aprobación inicial. Moi ben, o orzamento foi trasladado a todos os membros da corporación. É un orzamento que conta que asciende a cantidad de 4.830.593,36, tanto no estado de gastos como no de ingresos, non presentando en consecuencia déficit inicial, e que incorpora a documentación legalmente exixible e, polo tanto, corresponde a súa aprobación ao pleno deste Concello. Por lo tanto, a proposta é aprobar o orzamento para o exercicio 2025. Vai na documentación que vostedes teñen o estado de gastos, o estado de ingresos e a suma total. Por lo tanto, o segundo punto desta orden é aprobar inicialmente a base de execución do orzamento xeral do Concello de Boqueixón. Terceiro, aprobar inicialmente o cadro de personal do Concello de Boqueixón para o exercicio 2025, comprensivo a todos os postos de traballo reservados a funcionarios, personal laboral, personal eventual, así como os demais anexos que conforman o orzamento xeral do Concello de Boqueixón para o exercicio 2025. Cuarto, iniciar un período de información pública por plazo de 15 días mediante correspondiente publicación no Boletín Oficial da Provincia da Coruña aos efectos de que se presenten as reclamacións que se consideran oportunas. En caso de non presentarse, entenderase finalmente aprobado o texto até entón provisional e remitir copia a Administración do Estado así como a Consellería de Facenda da Comunidade Autónoma. Para o debate deste punto ten a palabra o portavoz de Ciños e paso a exposición de... Sí, bueno, ten a palabra o portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular para facer unha explicación máis extensa deste punto. Moi ben, boas tardes. Preséntase para a aprobación o orzamento de 2025 que ascende a cantidad de 4.830.593,36 euros. Este importe supón un incremento de 613.124 euros con 22 céntimos con respecto ao orzamento de 2023, que era de 4.217.469 euros. Porcentualmente o incremento é do 14,51%. O orzamento de 2024 ascendía a 5.902.058,67, no que estaban incluída a inversión extraordinaria do IDAE. Por este último motivo, fago a comparativa estatística con respecto ao orzamento de 2023. No apartado de ingresos, con respecto ao orzamento de 2024, hai unha previsión de ingresos moi similar ao ano pasado, na que se fixeron pequenos axustes á alza ou á baixa en función do recadado ou en función de actualizacións do IPC de algunhas tasas. Neste sentido, axustaron os importes do imposto sobre o incremento do valor dos terreos de naturaleza urbana, onde no ano 2024 a recaudación foi superior á estimada, e o imposto sobre instalacións, construccións e obras, onde se fixo unha previsión máis moderada. As diferencias máis significativas aparecen nas transferencias de outras administracións que veñen dadas polas previsións de aportacións da Administración Xeral do Estado, da Xunta de Galicia e da Diputación da Coruña. Neste sentido, cabe destacar que o Concello solamente recauda o 41,94% do total do orzamento inicial que xestiona, mentres que o restante 58,06% provén de outras administracións. Esta porcentaxe do 58,06% de fondos provindes de outras administracións ainda se verá incrementada co peche do exercicio, xa que se teñen previsto solicitar fondos ao longo do exercicio económico. Con estas cifras, poñemos de manifesto o importante esforzo de xestión para a captación de fondos e para o desenvolvemento de novas actividades e inversións en Boqueixón. No capítulo 1 de gastos de personal,
Recóllese un incremento dos salarios e cotizacións do persoal do 2,5% e debido ao proceso de estabilización laboral rematado en 2024 axustáronse as remuneracións de diversos postos de traballo adecuando as mesmas á categoría e funcións desempeñada por cada un dos traballadores. No capítulo de vías e obras, no orzamento de 2025, inclúese o POS, xa que neste ano están definidos os proxectos que se van a incluir neste plan, por importe de 308.182,80 euros. Ademais, prevense as seguintes inversións. Mellora do firme Donas Engas e outro, cunha inversión de 81.057 euros. Mellora das bases do viario en Donas, cunha inversión de 32.129,45 euros. Con estas dúas inversións, máis outra incluída no POS, quedaría completado o vial entre Pontevedra e Podeso en aglomerado. Mellora do viario de Loureiro ao aeroporto con inversión de 62.500 euros. Mellora das marxes no viario en Donas con inversión de 32.000, esta está repetida. Mellora da eficiencia enerxética da escola infantil de Sergude con unha inversión de 140.205 euros. E inversión asociada ao funcionamento das instalacións cunha inversión de 15.000 euros para a compra de diversa maquinaria para o ximnasio municipal e uns novos banquillos para o campo de fútbol do Foro. A suma das inversións ascende a 639.075 euros, o que supón o 13,23% do orzamento. Este importe de inversións vai superar ampliamente o 1.000.000 de euros ao final do exercicio, xa que no orzamento vai incluída unha partida de 97.299 euros para cofinanciar, para cubrir a aportación que ten que facer o Concello para distintas subvencións que se van a solicitar e que se están solicitando, para cofinanciar outras inversións asociadas a distintos convenios ou convocatorias de axudas, como son o Fondo de Compensación Ambiental, o Fondo de Cooperación Local, parques empresariais, fermosismo, sinalización turística, cambio climático, etc. O Programa de Atención Social, o SAF, ascende a 822.000 euros. Neste sentido, hai que ter moi en conta que entre a subvención recibida e as taxas do SAF e a recaudación ascende a pouco máis de 550.000 euros, co cal o Concello está facendo unha aportación anual de máis de 270.000 euros para este servizo. No novo contrato de prestación do servicio de axuda a domicilio fixouse un precio de 24 euros hora, tratando de atender todas as reivindicacións das traballadoras que actualmente están a prestar este servicio. Está previsto que a nova empresa adxudicataria asuma o servicio no vindeiro mes de abril. O programa Concilia Activa destina 60.000 euros anuais para as seguintes actividades de conciliación: madrugadores, tardes educativas e de defer, Nadal activo, Entroido activo, Semana activa e Verán activo. Con estas actividades ponse de manifesto a aposta decidida deste equipo de goberno polas actividades de conciliación tanto para pais e nais do alumnado de unidade escolar como para os coidadores e coidadoras dos nosos maiores. Ademais, destínanse ao programa de prevención de conductas adictivas e outros grupos de traballo de 4.131 euros para o ano 2025. Este programa remata neste ano. Destínanse no orzamento de 2025 62.323 euros a cubrir necesidades de distintos colectivos do ámbito cultural e social. Axudas de emerxencia 4.000 euros, a subvención a padriña e a madriña unha xardiñeira 920 euros, subvención ás APAS 3.000 euros, subvención ou aportación ao GDR Terras de Compostela 3.333 euros, Escolas Deportivas Vocation Veda 10.375, Federación Galega de Espeleoloxía 725, Entroido Sergude 1.000, San Ciro de Ural 1.000, Camiño Miñoto Ribeiro 1.000, Camiño de Nós 500, Vértice Cruz de Montaña 1.000, Asociación Camiño de Inverno 1.000, Grupos Políticos Municipais 3.500, Asociación Persoas Sordomudas 1.000, subvencións a asociacións 15.000, Programa Ponlle Música 4.500, subvención a cuarto da ESO e primaria 1.200, premio do programa Certame de Relato Curto Xosé Meira Vilas 920 e premio do programa Paisaxes de Vocation 350. Os gastos en enerxía eléctrica ascenden a 355.000, correspondendo 225.000 a consumos e alumeado e 130.000 a enerxía eléctrica da Edar de Sergude, Donas e Horta. Este gasto redúcese en 75.000 euros con respecto ao orzamento de 2024. Tamén se destina a reparación, conservación e mantemento de alumeado público 40.000 euros. Así mesmo, tamén se destina para o alumeado de Nadal 10.000 euros. En cuanto a recollida de lixo, a partida ascende a 175.000 euros.
Para traballos de conservación, mantemento de edificios, reparación, suministros para execución de traballos, destinase as seguintes partidas: maquinaria, instalacións técnicas e utensilios, 67.000, reparación, mantemento de edificios e outras construccións, 130.000. Combustibles e carburantes. Para o combustible de calefacción dos edificios municipais, Casa do Concello, Casa da Cultura, Centro de Saúde de Bestedo, Escola Infantil Municipal, Local Social de Sergude, Local Social de Vigo, 71.000 euros. Nesta partida tamén se inclui o gasoil para a flota de vehículos municipais, 2 tractores, aínda que nestes momentos temos 3 debido a unha cesión por parte da Consellería de Medio Rural, unha motobomba forestal e un camión de incendios urbanos, 2 coches tipo pick-up, unha furgoneta grande, 2 furgonetas pequenas e un todoterreno. Para complementar os traballos de rozas de pistas municipais e outros traballos de mantemento, destínanse 30.000 euros para a contratación de empresas externas na campaña de verán. En educación, cultura e deporte, destacamos as seguintes partidas: promoción cultural, 59.000 euros, cursos de inglés, 18.000 euros, o mix e voluntariado, 30.000 euros, contrato de limpieza dos colexios, Concello Pabellón do Forte, 81.812 euros, e contrato de actividades deportivas en instalacións municipais, 75.000 euros. En turismo, publicidade, gastos de divulgación e promoción turística, 28.500, e finalmente 3 partidas a destacar: para a formación e perfeccionamento do personal municipal, 3.000 euros, consígnase tamén unha partida de 12.000 euros para traballos de acondicionamento do refugio de animais de Banto. A esta partida hai que sumarlle outros 24.000 para a cuota anual e a xestión dos animais que regularmente se trasladan ao refugio, e o fondo de contingencia de 22.000 euros. Modo de resumen, o orzamento de 2025 incrementase nun 14,5% con respecto de 2023 e nun 8,34% con respecto de 2024, se deducimos a inversión extraordinaria do IDAE, que era de 1.443.640 euros. Refórzanse orzamentariamente as partidas directamente relacionadas con servicios sociais, recollida de lixos, servicios culturais e deportivos e educación. Ademais, tamén se incrementa a previsión de inversión en infraestructuras, ao que debemos sumar a execución que se está a facer coa sustitución das luminarias LED e a próxima execución das sendas. A boa execución económico-financiera levada a cabo por este equipo de goberno e por os seus predecesores permite que o Concello de Queixón manteña unha situación financiera saneada, con resultados presupuestarios positivos e remanentes de tesorería positivos, sen débeda bancaria alguna, o que nos permite seguir ofrecendo servicios e afrontando importantes inversións co objetivo de ofrecer unhas mellores condicións de vida aos nosos veciños e veciñas. Pola miña parte, e de momento nada máis. Moitas gracias, señor Iglesias. Para continuar co debate, ten a palabra o señor Iglesias. Ben, boas tardes a todos e a todas. Ben, con respecto ao presuposto deste ano, a comparativa debe facerse, como non, co presuposto do ano previo. O presuposto deste ano, como ben dixo vostede, é de 4.830.593,36 euros, cando o ano previo era de 5.902.058,67 euros. Polo tanto, 1.071.465,31 euros menos o presuposto inicial. Os gastos de persoal, como di vostede, incrementaronse un 2,5%, pero iso é certo, pero tamén é certo que o fondo de contingencia e outros, é dicir, o que se emprega para cando acontecen situacións imprevistas, pasou de 50.000 euros a 22.000 euros, un 56% menos. As inversións reais este ano incluínas no orzamento, o ano pasado non, de aí que ascenda a case 640.000 euros. Xa dixo vostede, non as vou a repetir, unha gran parte delas en pistas, bótase en falta, pistas e saneamento, bótase en falta o centro de día, non se fala en un momento do centro de día compartido con Vedra, será porque Vedra financieramente está mal, pero nós estamos ben, non? Por lo tanto, se estamos tan ben, poderíamos ter unha partida específica para este fin, cousa que non existe no orzamento deste ano. Iso por respecto aos gastos, porque isto sería unha inversión de futuro, creemos nós. En canto máis pormenorizadamente,
En canto aos gastos en bens e servizos, o que se refire a reparacións, mantemento e conservación, pasouse o ano pasado de 344.000 euros a este ano a 238.000 euros, por lo tanto, un 30,8% menos. En enerxía eléctrica, 355.000 euros, e se cambiaron as luminarias, pois algo debería baixar máis, non? Ainda que o gasto segue sendo como ano previo. Ben, con respecto ao gasto nos grupos, a proposta que temos é que os 3.500 euros, polo menos por nosa parte, que se dediquen a outro tema. Os gastos no que corresponde aos grupos, a subvención, por a nosa parte, que se dedique a outro tema. Ben, con respecto aos ingresos, o noso Concello ingresa un presuposto que recuperaron vostedes, o presuposto a taxa de plusvalía pasou este ano a 55.000 euros, de 15.000 euros o ano pasado a 55.000 euros a previsión de recadación neste ano. Despois vostedes falan das transferencias de outras administracións. O noso Concello depende delas un 58,05%, é dicir, depende, está subvencionado, digámoslo así, por outras administracións públicas. Do Estado progresista, recibe 907.025,01 euros, da comunidade 899.814,50 euros e da Deputación 594.712,77 euros, ao que hai que sumarlle outros 104.971,92 euros da Xunta e outros 294.922,20 euros da Deputación. Por lo tanto, dese total de transferencias de outras administracións para o bo funcionamento do noso Concello, que ascende do presuposto total de 4.830.000 euros, pois 2.804.446,5 euros, o que supón o 58,05% do presuposto inicial, e exactamente máis de 1.800.000 euros depende de gobernos progresistas de outras administracións públicas. Por lo tanto, creo que é importante salientar o que aportan outras administracións públicas para o bo funcionamento do noso Concello. Vostede dixo que os impostos non suben, porque se vive ben das subvencións de outras administracións, pero sí que subiu ese imposto que vostedes recuperaron, como xa dixen antes, dos 155.000 euros. En resumo, como xa dixo vostede todo o argumentario, o resumo é o orzamento total deste ano con respecto ao ano pasado, ao ano previo, é 1 millón de euros menos, aproximadamente. Do transporte público non se fala nada, da subvención á banda da Ponte Ledesma tampouco, da financiación ao centro de día compartido con Vedra tampouco. É dicir, creemos que é un presuposto que está ben feito, evidentemente, como non pode ser de outro xeito, porque está supervisado, está feito na súa meirande parte polo secretario interventor, pero as partidas, eu creo que poderían ir, destinadas a outros menesteres, como pode ser, como xa dixen antes, importante o centro de día, que é compatible coa Casa do Maior, co SAF, etc. Ben, por tanto, por a nosa parte, non imos votar negativamente, pero tampouco positivamente. En consecuencia, o noso voto vai ser a abstención neste primeiro punto. E quixera dicir unha cousa, non sobre este punto, senón que non consta nada sobre a acta previa. Entón, tenemos que no próximo pleno, Hai dúas actas. Dúas actas máis? Sí, pero pensei que estaban asinadas e non me deu tempo. Sabes que estas cousas me gusta que as teñades con un certo tempo. Vale.
Pois pola miña parte... Parecido que pasou cos decretos, sabes? Pois pola miña parte neste punto, nada máis, á espera da resposta. Moitas gracias, señor Iglesias Castro. Ten a palabra o señor Iglesias Gómez. Moi ben, pois nada, para contestar brevemente as matizacións que fixo o señor Eiris con respecto ao fondo de contingencia, se efectivamente reduce de 50.000 a 27.000 euros. É un fondo que se usa de maneira extraordinaria, máis ben que non se usa porque leva un montón de anos sin tirarse do fondo de contingencia. E, sobre todo, quería facer un pouco de énfasis no que vostede dixo con respecto á financiación allá que recibe o Concello de Boqueixón. Efectivamente, o 58% do orzamento do noso Concello pois provén de outras administracións, pero iso non é para nada malo, e o que demostra é que este equipo de goberno pois solicita subvencións, solicita fondos, e hai outros que veñen dados, como son as transferencias da Comunidade Autónoma e as transferencias do Estado, independentemente de quen goberne na Comunidade Autónoma, independentemente de quen goberne no Estado, que son aportacións ou transferencias que nos veñen dadas todos os anos, pero hai unha serie de transferencias de capital e outras transferencias correntes que corresponden a subvencións para funcionamento, subvencións para inversións, que chegan ao Concello de Boqueixón porque se solicitan desde o Concello de Boqueixón. Sin máis longe, o ano pasado, fai varios anos, solicitáronse dúas subvencións ao Goberno Central, unha por 2 millóns de euros, os dos proxectos, un por 2 millóns de euros e outro por 1.650.000, que se están executando agora e que incrementaron o presuposto hasta os 5.900.000 euros, como digo vostede. E por que se solicitaron estas subvencións? Porque había os fondos disponibles e porque o Concello de Boqueixón pois, tiña a situación económico-financiera saneada e puido optar a estas subvencións e está podendo facer frente ao desembolso económico e aos anticipos que supón levar a cabo estes dous grandes proxectos. Entón, quería insistir un pouco nesto, que o feito de que o diñeiro veña de outras administracións non é para nada unha dependencia, ao contrario, son aportacións que están establecidas e son aportacións que se solicitan mediante subvencións. E cando se solicitan, na maioría dos casos, o Concello ten que aportar fondos propios para cofinanciar estas subvencións. Como xa lle dixen, hai 97.000 euros que van recollidos no presuposto para cofinanciar ao mellor proxectos que ascenderán a 300 ou 400.000 euros. Generalmente, aportas un 20 ou un 30, entre un 20 e un 30%, entre un 15 e un 30% destas subvencións. E con todo isto, o noso grupo, lógicamente, vai a votar a favor. E, outra pequena puntualización, que non sei se debo decir ou non, pero o presuposto está ben feito, non porque o fixera a Secretaría de Intervención, senón porque o supervisou a Secretaría de Intervención. O presuposto fixo o equipo de goberno. Bueno, algo a engadir? Ben, supoño que, como din vostedes, os informes técnicos son os que importan. O técnico supervisor de tema de contas é o secretario interventor, que supoño que é o que máis sabe sobre estes temas nun concello. É o que fai os informes económico-financeiros, o que supervise, o que dá o visto bo. O goberno municipal determina as partidas que van para cada cousa, pero despois cadrar cifras, todo iso, supónse que o técnico que se encarga disso é o secretario interventor. Ben, en canto ao que dicía vostede das subvencións, evidentemente os concellos viven diso e teñen que solicitadas, todos os concellos, supoño, todos os concellos, por moi pequenos que sexan, pídenas. E todos os concellos que máis ou menos económicamente están ben, pois se dan. Ben, en canto ao que dicía vostede deses dous grandes proxectos, o cambio de luminarias e as sendas, co cambio de luminarias entendía eu que o gasto en electricidade que iba a baixar, pouco baixou. Espero que baixe máis e que se poida dedicar eses cartos a outras cousas. E vostede dixo que o Estado, evidentemente, aportou para eses dous macroproxectos
pero tamén se puido solicitar subvención, por exemplo, para outras cousas como pode ser o centro de día. E non se fixo. E, por nosa parte, pois nada máis. Neste punto. Moi ben, non sei se queren añadir algo portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular, non queren añadir nada. A mí sí me gustaría destacar un par de aspectos con respecto ao pleno, con respecto aos presupostos. Primeiro, pois, agradecer tanto ao Concelleiro Iglesias como ao secretario interventor pois, o traballo que dedicaron para elaborar estes orzamentos. Posiblemente estes orzamentos podían vir un par de meses antes, pero supuxo pois, unha serie de modificacións no RPT, que é o seguinte punto que vamos a aprobar, e, por lo tanto, pois, esas modificacións no RPT requeriron pois, dun estudio por parte de Secretaría de Intervención tamén, e despois consensualos co Goberno pois, para poder chegar adiante. Non se preocupen os membros deste pleno e tamén pois, os membros de veciños, que o orzamento ou a parte proporcional que vai a conseguir este Concello de aumentar e incrementar o orzamento ao final do 2025 pois vai ser inmensamente maior, porque temos en previsión pois, unha serie de convenios coa Xunta de Galicia para poñer en marcha neste Concello. Evidentemente non os incorporamos ao presuposto porque non corresponde neste momento, porque non están firmados os convenios, pero sí levamos pois, un ano redactando neles e traballando neles, e, por lo tanto, pois, van a dar resultados importantes. E a verdade é que, bueno, pois vostede destacaba que gracias ao Goberno progresista doutras administracións recibimos un 58%. Este porcentaxe vai se quedar moi baixo con respecto cando pagamos as contas a final de ano. Pero xa que fala vostede dese Goberno progresista, que recordar que gracias a ese Goberno progresista os veciños de Boqueixón van ter que pagar entre todos 52.000 euros por 3 impostos que lle pon o Goberno progresista do Estado a todos os veciños de Boqueixón, que supón a tasa complementaria aos tres impostos que lle poñen o recibo do lixo. Digo que non é unha cuestión menor, porque isto o temos que pagar todos. A Xunta de Galicia iba a pagar un 60% desa parte subvencionada, e o Goberno do Estado ven a mandar unha carta á Comunidade Autónoma impedindo que sea a Comunidade Autónoma que financie o 60% desos costes de Sogama, e que teñen que ser entre todos os veciños de Boqueixón. Hombre, se vostede lle parece que financiar moito que teñamos que poñer sobre 150.000 euros ao ano para copagar a dependencia que non paga o Goberno progresista de España, pois contello vostede os veciños. E se lle parece dame pouco que se aprobou unha lei de seguridade animal, en donde nos obliga ao Concello a dispoñer de 30.000 euros en disponibilidade para os membros de Protección Civil, para poder ter guardias para recoller aplicar a lei de benestar animal, pois evidentemente eso está moi ben. Aprobar unha lei e o invite a ti pagas. Eso non nos gusta, señor Eiris Castro. Por lo tanto, parece moi ben que veña vostede aquí a defender o Goberno do Estado, pero quería decir as deudas que debería ter o Goberno do Estado con nos. En todo caso, non se preocupen que vamos a este presupuesto por vai ser moito máis amplio. E dito isto, quería aclararlo, procedemos por tanto a votación deste punto. Votos a favor, votos en contra, ningún, abstencións, 3 abstencións. Moi ben, pasamos ao seguinte punto do orden do día. O seguinte punto do orden do día, tal como lles foi trasladado aos membros da corporación para a convocatoria, é o expediente de relación de costos de traballo, modificación número 6, aprobación inicial. Dos accidentes, como puderon vostedes ver na documentación presentada, consta cunha memoria da alcaldía da modificación proposta, con informe de fiscalización do expediente, e evidentemente a relación de postos de traballo é a base para crear unha estrutura organizativa ordenada, xerarquizada, áxil e eficaz, de conformidade cos principios constitucionais recollidos no artigo 103 da Constitución Española de 1978 e outras normativas posteriores. Por lo tanto, é competencia do grupo de goberno facer unha proposta que consiste en reconvertir os dous postos de traballo do Código 3017 en operarios de obras e servicios, Código de posto de traballo 3037, e reorganizar ditos postos de traballo en función das funcións de coordinación, disponibilidade horaria e uso de maquinaria pesada
no Concello de Boqueixón, modificar o complemento específico do posto de traballo 3004 pola atribución das funcións de responsable do sistema de política de seguridade de información do Concello de Boqueixón dentro do esquema nacional de seguridade administrativo de obras e servicios, recoñecer como grupo cuarto ao posto de traballo co Código 4028 de cociñeira limpiadora auxiliar da Escola Infantil Municipal del Estedo, reconvertir o posto de traballo do Código 5024 nunha escala de administración xeral sobre escala administrativa arquiveira e bibliotecaria, modificar o complemento específico do posto de traballo co Código 5025 a obrarse a disponibilidade horaria do dinamizador sociocultural de información juvenil e, por último, modificar a dotación económica dos postos cos códigos 4011, 4012, 6003 ao retribuirse polo grupo 1 da directora do CIN, psicólogo do CIN e xente de desenvolvemento rural. Por lo tanto, propónse a proposta de acordo de aprobar inicialmente esta modificación. Este acordo entenderase definitivamente aprobado no caso de non formularse reclamacións durante o prazo da exposición pública. En caso contrario, o Pleno disporá dun mes para resolvelas. Vai a explicación de cada un e a definición como quedaría de cada un dos postos de traballo que se modifican, en todo caso se melloran, e por lo tanto non sei se o portavoz quere facer alguna indicación ou pasamos xa directamente ao debate. Por lo tanto, dentro do debate, a palabra é Iris Castro. Ben, con respecto a este punto número 2, pouco temos que engadir a isto creo que xa tiña que facerse antes, e de feito nós xa fixemos alguna proposta neste senso. Simplemente dicir que imos votar favorablemente este punto, e hai un erro no punto... Sí, hai un erro. Hai dous erros. Eu vi un, hoxe, no cadro de responsabilidades de Pascual, despois non sei onde está outro, pero vi ese erro. Sí, estaba detectado, non? Sí, estaba detectado. Despois, con a xente de desenvolvemento rural, creo que... Desenvolvemento local, sí. Desenvolvemento local. Moi ben, pois, moitas gracias. Para continuar co debate, ten a palabra o señor Iglesias Gómez. Pois, pola nosa parte, non temos nada que añadir, xa está todo perfectamente explicado no punto do orden do día. Moi ben, pois, moitas gracias, señor Iglesias Gómez. Pasamos, por lo tanto, a votación deste punto número 2 da orden do día, da nova RPT do Concello de Boqueixón. Por lo tanto, votos a favor. Apróbase, secretario, este punto por unanimidade. Pasamos ao punto número 3, Regulamento da Escola Municipal Raíña Lupa, modificación do artigo 4, aprobación inicial. Bueno, pues este punto conta cos antecedentes, co seu marco xurídico correspondente e, por lo tanto, a modificación máis importante con respecto ao regulamento trátase de modificar o artigo 4 do regulamento, calendario e horario, establecendo un horario de apertura de 7:30 da mañán e peche ás 18 horas para tratar que as familias que usan o servicio de gardería poidan conciliar mellor os seus horarios laborais cos horarios dos nenos e nenas que asisten as clases. Este horario responde un pouco ás peticións e ás necesidades da guardería. Por lo tanto, incorpórase estas modificacións que se somete a debate deste pleno municipal. Por lo tanto, a proposta de acordo é aprobar inicialmente a modificación do regulamento do régimen interno, iniciar os períodos de expresión pública e levar a definitivo o acordo inicialmente se dota sin que se presenten reclamacións ou alegacións. Para o debate deste punto ten a palabra o señor Iris Castro. Ben, con respecto a este punto 3, quixera facer unha especie de resumo sobre isto, non? O 12 de 4 de 2024 publicase no BOP o Regulamento do Régimen Interno da Escola Infantil Municipal. Hoxe trátase de modificar o artigo 4, que se corresponde co calendario e o horario establecendo unha apertura de 7:30 e de peche ás 6, ás 18 horas, para tratar de que, según poñen vostedes aquí, para tratar de que as familias que usan o servizo
poidan conciliar mellor os seus horarios cos horarios dos nenos que asisten ás clases. E seguen dicindo actualizar estes para conseguir unha maior optimización, eficacia e eficiencia dos fondos públicos que se adican á escola infantil municipal. Por lo tanto, a proposta que vostedes traen é que se abra, digamos, esta escola ás 7:30 e se peche ás 18 horas. Previamente era de 8 a 20 horas. Eliminan vostedes o concepto de horario amplo, de polo menos 10 horas día, e vostedes proponen este de luns a venres. Pasamos, por tanto, de 12 horas a 10 horas e media. Por lo tanto, segundo din vostedes, a Escola Infantil Municipal permanecerá aberta 11 meses ao ano, pechando o acondicionamento, pechando no mes de agosto de cada ano para o seu acondicionamento e mantemento das instalacións, así como tamén os festivos locais e os días 24 e 31 de decembro. Isto é similar ao previo. Despois tamén fan outra modificación, a parte desa, que sería a comunicación antes das 11 horas do mesmo día para comer no centro en días soltos, cubrindo a solitude oportuna, e comunicar a non asistencia ao comedor antes das 11 horas do mesmo día para aqueles que asisten asiduamente. Previamente eran un día antes. Tamén seguen dicindo vostedes que de resultar prazas vacantes procederase cunha nova baremación nos últimos 7 días hábiles do mes de agosto. Previamente eran na última semana. Bueno, son cambios son cambios positivos, menos ao noso ver o de que se reduza esa hora media, salvo que os pais así os solicitasen. É dicir, se os pais solicitaron dende as 18 que se baixase, que se reducise as horas de peche, pois, por nosa parte, non votaríamos en contra disso. O Concello, por exemplo, de Teo, os puntos abren de 7:30 a 8:30, Vedra abre de 7:30 a 8, e, polo tanto, non sei se houve algunha causa para esta reducción nas horas. Vostedes aquí, o argumentario é ese que lles dixen previamente, que vostedes poñen que para conciliar mellor os horarios dos pais cos dos seus nenos. Eu non sei se iso é así. Se iso é así, pois o noso voto vai ser favorablemente. Se non é así, imos abster, porque si ben é certo que hai puntos positivos, queremos que non está ben, digamos, reflexados. Son os pais que solicitan que se peche antes, ou se son os traballadores, ou se é unha mezcla. Por lo tanto, queríamos coñecer pormenorizadamente quen solicitou estes cambios. Moi ben, moitas gracias, señor Iris Castro. Para continuar con o debate, a palabra ao señor Iglesias. Moi ben, pois, dado que o debate se centra basicamente no horario da apertura e peche, e o resto de cuestións que se modifican son menos trascendentes ou de orden menor, este cambio de horario ven derivado dunha petición dos pais, non de que se peche antes, non de que se abra antes, de que se abra ás 7:30 da mañá. Entonces, pola experiencia que temos nos últimos anos, determinouse que o mellor horario, ou que o horario máis aceitado ás necesidades dos pais e nais que levan os seus nenos á Escola Infantil Municipal, é de 7:30 a 18 horas. Tamén hai que ter en conta os horarios e a duración da xornada laboral das traballadoras da Escola Infantil Municipal. Por lo tanto, isto non é un capricho do equipo de goberno, senón que ven determinado por unha petición dos pais repetidamente nos últimos anos para abrir antes. Bueno, entón, sí, non sei se... En todo caso, engadir que, efectivamente, para axustarnos ao novo marco do convenio colectivo, dos horarios tamén, da disposición dos traballadores, etc., e tendo en conta a experiencia que estamos tendo nos últimos anos tamén, é dicir, a demanda de alumnos
para quedarse despois das 4 da tarde está sendo, non digo nula, pero casi nula. Quero decir, isto quere decir que si hai condicións que ou hai necesidades evidentemente entendendo por necesidades que sea que se poidan prestar atendendo pois a un tema de coste tamén e disponibilidade orzamentaria, no sentido de que se hai demanda de que haxa pois un grupiño de nenos que necesitara o servicio máis alá das 6 da tarde, pois evidentemente os reglamentos están para cambiar, tal como modificamos agora tamén se pode modificar noutro momento. A experiencia dos últimos anos é que ás 4 ou 4 e media ou pasadas as 4 e media pouco, pois non se queda ningún neno na escola infantil. Evidentemente, se houbera un neno que quixera estar estas 8, pois entenderemos que estendo un profesor e unha persona de apoio, pois tampouco é, entendemos que é moi sostenible facelo. Se hai un grupo mínimo que consideremos mínimo, pois é un tema que analizar e estudiar. Está se mantendo o servicio de conciliación de maduradores no Colexio do Forte con días con 4 ou 5 nenos, estáse facendo. Tanto non vai haber a duda no sentido de que se hai familias que requieren e se constata que é real a necesidade e non hai outra forma de atenderlos, pois os reglamentos, igual que os modificamos, tamén se poden modificar en calquer outro momento no seguinte curso escolar. Non sei se queren añadir algo máis. Só unha dúbida. Os pais falouse de que se iba a abrir ás 7:30, pero dixoselle que se iba a pechar ás 6. Ou non se dixo que se iba a reducir esa hora e media? Non, estamos basándonos na experiencia e na necesidade que estamos tendo acreditada nos últimos anos. É dicir, que despois das 6 da tarde non vai necesitarse ningún neno de... Non sabemos esta hora non fixo. Algo máis que pensar. En todo caso, insisto no sentido de si esa necesidade se detecta, e digo que non ten sentido tamén é ter a escola infantil vacía, como estamos tendo en algún momento, se non eran nenos. Tratamos de axustar o horario. E insisto no axuste do horario. Isto non é definitivo, senón é un tema que se pode cambiar ano a ano e irase valorando de cara ao vindeiro ano si cambien as circunstancias dos usuarios da escola infantil. E a experiencia, ou polo menos o que me traslada neste momento, pois aí sí, evidentemente, xa nos gustaría, pero por a necesidade de un solo neno hasta as 8 da tarde, pois evidentemente non vamos ter un servicio duplicado porque nos gestionamos os cartos de todos, eso temos que entenderlo todos. Moi ben, pois pasamos por lo tanto a votación deste punto da orden do día, que é o punto número 3, regulamento da Escola Infantil Municipal de Reñalupa, modificación do artigo 4, aprobación inicial. Votos a favor. Acórdese por unanimidade pois a este punto número 3 e pasamos por lo tanto pois o punto número 4, que é expediente toma de razón dos reparos de legalidade suspensivos da tramitación administrativa emitidos pola Secretaría de Intervención entre o 1 de xaneiro do 25 e o 28 de febreiro do 25. Teñen vostedes na súa documentación pois o certificado que toma coñecemento de que non se emitiron reparos de legalidade suspensivos de tramitación administrativa emitidos pola Secretaría de Intervención deste Concello. O seguinte punto da parte de control e fiscalización
apetito, así que digo. Moi ben, pois pasamos ao último punto do orden do día, o punto número 5, que é algos e preguntas. Non sei... Vale, pois empezamos por Marta da Silva Tomás. Moi boas tardes a todos. Desde o noso grupo queríamos saber en que fase está a selección de persoal para cubrir a baixa dunha empregada da escola infantil. Esta traballadora, polo que sabemos, leva casi 3 meses de baixa, polo que o resto de traballadoras teñen máis carga de traballo, incluso ata o punto de non poder ausentarse do seu posto, ou ainda estando enfermas ou ante calquera outra emerxencia, puidendo non poder proporcionar incluso un servicio correcto aos usuarios. Moi ben, moitas gracias. É dicir, está tramitado, está o expediente no proceso de contratación. Buscamos un sistema máis rápido e máis urgente que podíamos utilizar dentro das administracións públicas. As administracións temos o seu procedimento garantista e iso supón unha serie de trámites. En todo caso, buscamos o máis ágil, o máis rápido, e o que nos vai permitir ter o antes posible unha persoa para cubrir a plaza de dirección da escola infantil del Estedo. Fixémolo a través do procedimento do INEM. Xa acabou o plazo, creo que, para presentar as propostas dos candidatos, e creo que hai, non sei, 8 candidatos, non recordo ahora mismo. As próximas semanas se fará a valoración. E inmediatamente faremos a valoración para intentar técnicamente buscar o candidato máis axeitado. Alguma pregunta máis? Sí, máis que pregunta, volvo a insistir nun robo que xa se fixo o ano pasado. Fai uns días houve un incidente no Parque del Estedo, no recorrido da tirolina, recorrido que xa no pleno dixemos que era perigoso. O incidente causou danos, neste caso, nun adulto, que ese adulto foi a frear a un neno que estaba cruzando o percorrido da tirolina, e se chega a ser o neno, igual eses danos podían ter sido máis grandes. Insistimos en que se revise a posibilidade de poñer algún tipo de sinalización para que os nenos non crucen nese percorrido da tirolina. Bueno, pois tes máis preguntas ou contesto todo ao final? Formulamos todo, despois contesto ao final, veña, se non andamos. Sí, ten a palabra a concelleira Santas Marinas, Lorena. Boas tardes, boas noites a todos e a todas. Fai un mes máis ou menos puxéronse 2 pivotes na Nacional 525 en Estedo para visibilizar mellor un paso de peatóns. Xa non están, non sei se alguén os quitou, se foron derribados por algún coche. Solicitouse que os volveran a colocar. É posible colocalos máis próximos ao paso de peóns para evitar que vehículos pequenos estacionen diante dos pivotes. Tamén no Nacional 525, xa sei que non é competencia nosa, entre Estedo e Sergude hai un tramo do vial que está moi desfeito, e ademais é un tramo de curvas. Entendemos que esa carretera ten un alto volume de tráfico, e sería conveniente solicitarle a quen corresponda o seu arranxo. Tamén, por outro lado, se está facendo cumprir as leis de marxes con respecto ás estradas das plantacións de árboles, porque creo que é importante, cos temporales que estamos tendo en Galicia, que se respeten para evitar, na medida do posible, os accidentes. E despois, para cando unha reunión do padroado da Fundación Pedro Pérez. E pola miña parte, nada máis. Moi ben, moitas gracias, Santas Marinas Lorenzo. Ten a palabra Só me pediu unha cousa rara. Ben, basicamente o que iba a decir, non sei se saben que o baixo onde estaba situada a caixa de forros da ponte está a
venta. Queríamos saber se se vai deixar ali o caixeiro, se se vai poner algunha unidade móvil de vez en cando nesa zona, porque, bueno, pois é unha zona, digamos, que a pode usar moitísima xente, incluso de Viga de Cruces, non? Por lo tanto, creemos importante que, polo menos, que se manteña o caixeiro ali, ainda que se venda ese sitio, non? E se elimina ese caixeiro, que polo menos que haxa unha unidade móvil de vez en cando para que os veciños poidan facer uso dela. Nada máis por a minha parte. Moitísimas gracias e boas noches a todos e todas. Moi ben, pois moitas gracias polas preguntas. Vou respostando no tema de a pregunta de Santa María Lorenzo con respecto aos pivotes. Van a contestar Iglesias Gómez, que ten información referente con respecto a este tema. Sí, a ver, eses pivotes colocáronse ali antes, xusto antes do paso de cebra, porque foi unha petición que unha serie de veciños fixeron pola peligrosidade que había nese paso de cebra por falta de iluminación e sobre todo porque había algún vehículo de gran dimensión que aparcaba xusto antes do paso de cebra, entonces impedía sobre todo a visibilidade dos coches que viñen de Santiago. A empresa que leva a conservación de carreteras puxo eses dos pivotes, en principio iba a poñer algún máis para chegar iba a anular 2 plazas de aparcamento para chegar hasta a seguinte entrada de garaxe. Por motivos de traballo non remataron a obra, por decirlo de alguma maneira. Que pasou? Bueno, pois que desapareceron, lógicamente, habían ido un golpe ou habían os arrancou deliberadamente. Eles a nos o que nos dixeron é que xa contaban con eso, seguramente o que vayan a facer é pintar un cebreado e poñeron os pivotes por encima. Entonces, bueno, ainda que volvan a desaparecer os pivotes, porque a mellor hai xente que non lle gusta que estén ali os pivotes ou que entenden que se sacar plazas de aparcamento pois non é bo, pois ao haber un cebreado por debaixo, pois tampouco se pode aparcar. Bueno, en todo caso nos parece interesante que estén os pivotes e incluso, bueno, pues nese trazado pues, facer alguna mellora máis. Compartimos o tema. Con respecto a seguinte pregunta de Santa María Lorenzo con respecto a carretera nacional 525, o seu paso en Calestedo e se bude o estado deficiente da carretera, compartimos ao 100%. O diagnóstico está para ver, está totalmente fragmentado xa o aglomerado. Eu, si prefiren, é unha carretera que é competencia do Estado. Eu, si prefiren, ou ben damos o traslado a carreteras do Estado, a embarcación de carreteras, ou valorades co portavoz do grupo municipal e o portavoz do grupo de veciños, se prefiren facer unha moción conxunta que aprobemos en pleno para darlle maior respaldo, no vindeiro pleno a levamos e se non trasladamos un escrito a carreteras do Estado. Despois o remate do pleno, se o teñen claro, xa nos din ao final do pleno cal é o posicionamento. Eu creo que unha moción conxunta avalada por todos os grupos que forman parte da corporación pode ter un pouco máis de respaldo se se quere. En canto á última pregunta de se cumprir a lei de marxes ou das faixas de protección das plantacións das carreteras de ámbito municipal, autonómico e nacional, é unha legislación autonómica que regula isto e son de algún xeito os forestais que son os que poñen as notificacións en cada zona forestal para que a xente intente cumplir as granxas. Tarea que comparto con vostede que non é fácil, é complicada, leva o seu tempo e evidentemente insistiremos ou podemos emitir un bando ahora que se chega xa na época empezando en primavera, podemos emitir un bando para recordarlle a toda a población, polo menos que sepan cales son as obrigas que teñan os que teñan leivas
ao carón das pistas municipais, autonómicas e tamén nacionais. E en canto a, creo que era a súa última pregunta, en canto a reunión do padroado Pedro Pérez, despois casi lle deixo o secretario que responda cando pode ser ese padroado. Bueno, si, ora, a providencia da alcaldía para facelo está feita, só nos falta a disponibilidade. A intención miña é sacar a vindeira semana as becas, unha vez que se saquen as becas, ter a reunión do padroado. Mais que nada para deixar zanjado ese tema. Hai unha cobertura de 8.000 euros para becas de la fundación. Bueno, creo que como secretario, eso é unha cuestión do equipo do padrón, pero creo que é preferible primero sacadas e logo ter a reunión, xa para planificar este ano e que se quere facer. Moitas gracias, señor secretario. Con respecto á pregunta formulada polo portavoz de Veciños de Boqueixón sobre o baixo de Abanca, bueno, pois o certo é que non coñecemos cales son as intencións de Abanca, ou polo menos co Concello non deron traslado. Faremos a consulta e faremos a consulta aos responsables de Abanca e efectivamente pois incluso feita esa consulta, si vemos que é pertinente pois elaborar pois outra moción conxunta que aprobemos por unanimidade, pois o noso grupo pois estaría disposto a facelo, polo menos trasladando a necesidade de que se manteña pois ese queixeiro na zona de Ponteledesma. Bueno, pois non habendo... Hai que dar unha pregunta. Quedou unha Marta? Perdón, a tirolina. Sí, perdón, é que pasei no de páxina. O da tirolina. Bueno, con respecto a tirolina, o Parque Infantil del Estedo, como saben todos os membros desta corporación, foi un dos investimentos importantes, un pastizal, 95.000 euros, un pouco máis. Cumple con todas as medidas de seguridade, por eso hai os espacios necesarios de seguridade de cada un dos xogos. A tirolina cumple as medidas de seguridade cos espacios de seguridade de cada un dos xogos. O Parque Infantil é un cartel na entrada nas edades que poden estar os nenos nese Parque Infantil. Si se cumplen as edades que recomenda o parque, certas cosas non debían pasar. En todo caso, falamos coa empresa que non o montou para desvirtuar a tirolina. Se o que se pretende é desvirtuar a tirolina, ou eliminala, ou afloxala para melhorar a velocidade, pois foi o planteamento que fixemos a empresa. A única que nos dan é poñer nada intermedio non, porque afectamos e pasa a ser ilegal o parque porque non mantemos as áreas de seguridade de cada elemento, se pos unha barreira entre distintos elementos, e a única posibilidade que hai, pois evidentemente, pois é afloxar o cable da tirolina, e afloxando o cable xa non corre cable. Entón, bueno, vamos a probar se esa medida é suficiente e reducindo pois, a velocidade da tirolina, pois, evidentemente pois, esas cuestións que pasaron, pois, minoraremos o impacto das incidencias que poida haber. E pouco máis. Bueno, pois se non hai